Tratábase dun dos compromisos que o Partido Popular levaba no seu programa electoral para a presente legislatura e que, segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, será realizado a metade de mandato. Con estas afirmacións, o rexedor boirense dá réplica ás críticas formuladas nos últimos meses polos grupos da oposición, que viñan demandando a realización desta importante obra. Agradezco que me recorde a oposición que esa obra había que facer, e agradezco porque, eles non a levaron no programa, nós ya levamos no programa e nós cumplimos o compromiso. Que non estou de acordo é que o Bloque quera facer para seu o programa do Partido Popular e os compromisos deste alcalde. Aquí co ánimo de pretender engañar a población e facerse acreedores desta obra. Os acreedores desta obra, evidentemente, é o Goberno, que en primeiro lugar prometeu o alcalde diante dos veciños, segundo, que levou no programa, e terceiro, que xa se cumpre a mitad de legislatura. A actuación cun presuposto próximo aos 200.000 euros virá a solucionar os problemas de abastecemento de auga a varias zonas da parroquia de Bealo, especialmente na temporada estival. Son casi 3 kilómetros de mangueiras e de condutos que vai dende o depósito municipal que ten en Montedeira, en Vilariño, o Concello, con a capacidade de 1.000 metros cúbicos, e que desde aí iremos a conectar hasta o último punto que temos antes de Bealo, que é no Ponte da Brea, e de Ponte da Brea se lanzará unha mangueira todo por amanecida hasta Beluso. Esta vai ser a rede principal, da cual, despois nunha segunda fase, se fará derivacións a outros pequenos núcleos que, polo tanto, pretende dar abastecemento de agua a unha aldea que nos últimos anos está tendo dificultades en lugares puntuales, non en todos os sitios, sobre todo na zona de Beluso, na costa que hai hasta o campo de fútbol, nesas poucas viviendas que hai ali.